O Banco de Alimentos da provincia de Pontevedra busca 500 persoas dispostas a doar parte dunha das posesións máis prezadas, o seu tempo. A ONG precisa de voluntarios para poder desenvolver a gran recollida de alimentos os días 22 e 23 de novembro. ¿Cómo puede hacerse uno voluntario? Bueno, pues muy fácil. En la página web del Banco de Alimentos hay un banner donde puede dirigirse ese voluntario o esa voluntaria a una aplicación nueva que ya hace 3 años que tenemos, donde se puede elegir fecha, centro y turno, siempre que ese voluntario quiera prescindir o donar 4 horas de su tiempo libre para dedicarlo a esta labor que todos realizamos. Pois ayuda de voluntarios, pois ir a los supermercados, pois con este chaquetita de que pone voluntario e que además nos queda moi bien a todos. La marea azul. La marea azul, e aí estaremos todos para colaborar. Para colaborar. O seu obxectivo para este 2024 recadar 325.000 kilos de comida. Esta contía permitiralles afrontar a atención das case 5.000 persoas que precisan recorrer a eles a través das diferentes ONGs coas que traballan. Perdonadme que en este momento recordemos a nuestro recién fallecido presidente, Iván Martínez, que estuvo hasta ahora él pilotando, llevando siempre el mando de la operación, y este año se la vamos a dedicar a su memoria. Esta campaña é a máis importante do ano, todo un balón de osíxeno que axuda á Fundación a volver a encher uns estantes que chegan baleiros a esta época. Es que realmente los alimentos han subido de forma desmesurada y entonces, bueno, las personas nos están ayudando de forma masiva en lo que pueden, claro. Una persona que ve que su nivel adquisitivo baja de una forma grande, la donación tiene que ser más pequeña. Leite, cacao, galletas ou conservas son algúns dos alimentos máis necesarios para que o banco poida cubrir as necesidades dos seus usuarios. Agradeceríamos las conservas de pescado o de carne y también las legumbres, pues ya en frascos de cristal o de cartón que ya están cocidas. ¿Por qué este tema? Porque esto también ayuda en el ahorro energético, porque muchas personas no pueden pagar una electricidad o un gas para cocinarlas. Este ano a gran recollida volverá a contar coa colaboración da Brilat en cuestións loxísticas. Ademais, o alumnado de máis de 40 colexios e institutos repetirán nos diferentes supermercados para atender as persoas que queiran doar. Un corpo de voluntarios aos que este ano se incorporan axentes da Reserva da Subdelegación Acción Social da Garda Civil da Comandancia de Pontevedra.